Os xuizos, desde o 88, aquí en Pontevedra, vímonos celebrando inteiramente en galegos e os autos e as sentenzas no mesmo idioma. Dende que entra a causa procedente do xulgado respectivo, cando entra na audiencia provincial, procuramos que toda a tramitación, a citación, notificacións, emprazamentos, etc., que vayan enteiramente en galego. Miles de sentencias que se fan en galego, pois di que hai un paso adiante. Paso ainda tímido, que nós queremos que vaya cada vez a máis na defensa da nosa lingua. Desde que o fiscal e o xuiz empeza a falar en galego, como que están máis cómodo. Polo menos expresanse dunha forma moito máis doada e construín o seu relato máis apegado ao que foi a realidade do feito como tal. Si quere conteste, e si quere non conteste as preguntas do Ministerio Fiscal, de acordo? Ministerio Fiscal? Pode no futuro someterse a algún tratamento para evitar o consumo de drogas? Nunca tivemos en sala, absolutamente nunca, ningún problema precisamente con motivo do emprego de idioma galego na Administración de Xustiza. Hai veces que hai que traducir a sentenza, pero porque, máis que porque o pida a parte, porque vai producir efectos fora da xurisdicción de Galiza, pero fora desos casos son contadísimos os supostos nos cales nos pediron a traducción dunha sentenza ditada en galego. Conforme se vai condenar? Sí, conforme a lei. Se non letrada, non estima necesaria a continuación do xuizo, ni, por lo tanto, a realización de informes neste momento, verdade? Sí. Nosos pais falaban en galego, meus avós falaban en galego, e nós queremos seguir defendendo o galego como lingua propia. Agora sí, visto para a sentenza, desóbese en todos a sala. Ben falado. Con que tecido se fan os xerseis? Alá, ves como sabes? Na Idade Media os xuizos celebrábanse en galego. Despois, durante 500 anos, os xuíces só entendían o galego para traducir en o castelán as declaracións dos comparecentes. Agora, un número crecente de magistrados, xuíces e fiscais estánlle devolvendo á lingua galega a dignidade que lle corresponde no tribunal. Pero é que, ademais, a lingua galega é unha lingua xurídicamente traballada. Ten principios xurídicos como a cada un o seu, ou vale máis un testemunho de vista que a 7 de oídas. Pero ten tamén bons consellos, vale máis un mal axuste que un bo preito. E mesmo podemos falar da fraude fiscal. O que vaca do rei come, a 100 anos lle paga os osos. A lingua galega, na xustiza, con todo o dereito. Abur.